A sentenza que vén de ser emitida polo xulgado contencioso número 2 de Vigo en relación ao concerto dos Guns N' Roses na nosa cidade é, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, da máxima gravidade. Do punto de vista administrativo, por se constatar nela, nos feitos acreditados no propio fallo, graves irregularidades en relación ao financiamento con recursos públicos do Concello do concerto por un importe próximo aos 2 millóns de euros. O fallo xudicial deixa en evidencia, de maneira incontestável, que o Goberno Municipal de Abel Caballero non respetou os procedementos legalmente establecidos no que ten a ver coa contratación pública. Para alén das implicacións administrativas e económicas destes feitos, no contido das 25 páxinas de sentenza queda acreditado que o Goberno Municipal de Abel Caballero mentiu de maneira tan descarada como torpe. Mentiu, primeiro, negando que existise ningún acordo previo coa promotora do concerto, que este fallo ratifica e que é precisamente un dos principais elementos que fundamentan a sentenza. Houbo abondosos e probados contactos previos coa promotora, a carta de interese que foi revelada públicamente polo BNG despois de que o Goberno intentase ilegalmente impedirnos o acceso ao expediente non era un documento tipo sen ningún tipo de obrigas como afirmaron diferentes membros do Goberno local. En ese sentido, é moi clarificador o que afirma a propia sentenza cando sinala que alcanzamos a tripla convicción de que entre as partes houbo acordo en canto á celebración do contrato que se formalizaría ulteriormente. En segundo lugar, o xulgado contencioso administrativo número 2 de Vigo confirma o que o BNG denunciamos desde o primeiro momento, que o pretendido concurso aberto para un patrocinio publicitario foi unha farsa e que estaba deseñado ad hoc para entregar o financiamento previamente comprometido coa promotora do concerto Guns N' Roses nas conversas precedentes e na propia carta de interese. O texto literal do fallo non pode ser, en opinión do BNG, máis contundente. Di, o procedemento contractual sería aberto por razón da súa contía, pero absolutamente fechado por razón do seu obxecto e posíbel licitador e xa se tiña negociado. Os pregos estaban feitos a medida desa negociación contractual que se viña desenvolvendo entre as partes cos indispensáveis meses de antelación para a viabilidade da súa frutificación. E acrecéntase neste mesmo sentido no fallo que esa licitación non era para a contratación dun contrato publicitario, era para a contratación do patrocinio publicitario que xa se viña desenvolvendo pola recorrente. Estableceuse en modalidade aberta de o xulgado, pero falazmente, só formalmente porque era fechado, xa que o seu obxecto só podía ser o patrocinio do inminente concerto do 12 de xuño de 2023. E sinálanse tamén de maneira clara as motivacións desta actuación irregular, a simulación dun concurso aberto e os seus eventuais responsáveis cando no texto da resolución xudicial se sostén que a finalidade do servizo de contratación era, pois, outorgar vestimenta xurídica e formal adecuada a unha contratación preexistente que carecía dela. Todo o razoamento xurídico do fallo é unha confirmación con base en feitos acreditados de que o Goberno Municipal de Abel Caballero actuou desde o inicio de maneira irregular e que toda a actuación municipal estivo orientada a buscar a maneira de executar unha decisión política previa. Non tanto esta sentenza, por se tratar dun procedemento contencioso administrativo, só pode aclarar as obrigas do Concello como contratador de feito coa promotora do concerto, pero non permite depurar as responsabilidades que se derivan destas actuacións abertamente irregulares. O escándalo sen precedentes que supón o caso Guns N' Roses non pode quedar en nada, e moito menos só nunha abultada factura de case 2 millóns de euros que deberán ser abonados con diñeiro de todas as viguesas e de todos os vigueses. A actuación abertamente contraria á legalidade por parte do Goberno Municipal, que en todo este tempo se negou a responder dela, vetando, compre lembrar, a creación dunha comisión de investigación como a que se solicitaba no pleno extraordinario impulsado pola oposición á iniciativa do BNG, non pode ficar impune.
En ese sentido, desde o Bloque Nacionalista Galego exiximos, en primeiro lugar, que o alcalde Abel Caballero, como máximo responsável municipal, compareza de maneira urxente perante o Pleno para dar explicacións dunha vez por todas e permitir a creación dunha comisión de investigación que nos permita chegarmos até o fondo deste asunto, caia quen caia. En segundo lugar, consideramos imperativo que con carácter inmediato se retiren as competencias delegadas da área de contratación e festas na concelleira Patricia Rodríguez Calviño, que foi a responsável política da farsa do falso concurso aberto para o patrocinio publicitario. A señora Rodríguez Calviño non pode permanecer no goberno da cidade de Vigo nin un minuto máis. Para alén destas dúas exixencias, que procuran que o goberno municipal asuma as súas responsabilidades políticas, o BNG entendemos que deben tamén responder dende a xustiza, ante a xustiza, polos seus actos abertamente contrarios a dereito e ao interese público, e que demostran unha xestión irregular de recursos públicos. Polo que anunciamos que os nosos servizos xurídicos van a avaliar a posibilidade de demandarmos como Grupo Municipal do BNG a Fiscalía que inicie actuacións para depurar as responsabilidades xurídicas que se derivan dos graves feitos constatados nesta sentenza. Non valen excusas, non vale botar balóns fora, non valen comunicados enlatados como remitido onte dende o Gabinete da Alcaldía. A cidade de Vigo merece explicacións, merecemos un goberno que asuma as súas responsabilidades políticas, pero que tamén asuma as súas responsabilidades diante da xustiza polos actos ilegais que comete. Pola miña banda máis nada, non sei se tedes algún